Para a conmemoración do Día de Rosalía, o Concello da Pobra segue na súa liña de colaboración coas entidades sociais do municipio. Desta volta foi a arrancadeira que realizou esta original proposta que se desenvolverá o domingo a partir das 12 da mañana no Cantón da Leña. Vamos a formar parte tanto a Arrancadeira como outros compañeiros que veñen de Santiago eh, ou grupos arxalleiros. Eh, vamos a tocar eh, pezas tradicionais eh, con, pan, eh, con pan de con pandeireta e tamén eh, baile tradicional. Antes desto, tamén eh, colaboradores, bueno, os que forman parte nosa, da nosa asociación, socios e eh, tamén eh, bailadoras, van a facer o caldo da gloria que van a repartir de, de maneira totalmente eh, gratuita entre os que se queiran pasar eh, por ali. Despois tamén, eh, para darlle valor o que é a, a figura de Rosalía, eh, tanto adultos como nenos eh, van a, a, a ler poemas de, de, de Rosalía. Os asistentes poderán degustar o caldo de gloria sobre mantéis ilustrados con poemas de Rosalía, cedidos pola Fundación que leva o nome da escritora. Temos que agradecerlle á Fundación Rosalía de Castro porque nos vai ceder uns materiais que estáis vendo por aquí estos son impresos, pero nos van a dar uns mantéis eh, que, que van ser así deste modelo, individuales, para que elas podan poñer nas, nas mesiñas, co, co poema Caldo de Gloria, e logo uns flyers, eh, bueno, uns folletos de man, para que leve todas as veciñas e veciños que se acheguen. Tras esta xornada festival, uns terá lugar o acto institucional cunha ofrenda floral na Praza de Rosalía a unha do mediodía. De conmemorar Eh, a figura y a importancia de esta escritora, do, a su relevancia en el feminismo y, y todo lo que significa para, y orgullo que significa para nos como galegos y galegas.